Ola, moi boas de novo a todas e a todos, continuando ca presentación que fixen fai un ratiño deste soporte para micrófonos de pinza, que é ideal para pandeiretas, que, bueno, ten moitas outras utilidades, pode ser para poñer no ronco da gaita, etcétera. Pois, coa mesma idea, pero para instrumentos de vento, teño este outro soporte, que é un soporte en forma de L, que se adapta mellor a veces para certos instrumentos, que queda un pouco incómodo o anterior para colocar a pinza e pode molestar nas chaves para tocar. E este, pois, unha alternativa moi boa para este tipo de instrumentos. Vou facer a demostración en directo, neste caso para un clarinete, como vedes, é sinxelo de poñer. Neste caso teño a correa moi longa porque a teño para outra cousa, pero bueno, para mostrarvos agora como sería, vale perfectamente, vedes? Aquí, na zona da campana, o poño, e me serve para poñer un micrófono deste tipo Beta 98, que vedes que a pinza adapta perfectamente aí, vale? Para ter, pois, a liberdade como un micrófono principal, se quero moverme polo escenario, ou, pois, se lle dou a volta como micrófono alternativo para captar na parte de baixo. No caso do saxo pódese pôr na campana. Neste caso do clarinete non vale na campana porque me queda moi abaixo, aparte de que non amarra ben na campana, por iso utilizo este tipo de soporte, vale? Vale tamén para frauta traveseira, ese soporte. Poríao aquí e cun 418 de collo corto, pois amplifico a frauta. Ou, se non, para tamén unha alternativa moi boa para todos os tocadores de gaita, no que o ideal sería pois ter un micro pois parecido ao que vos decía antes, bueno, non, neste caso non un 57, mellor seguramente un Sennheiser, pero que nos pasa o mesmo, nos limita moitísimo o movimento, porque temos que estar aí colocados sempre a unha distancia dese micrófono, e neste caso, poñendo ese tipo de soporte, como vedes, coloco un tipo de micrófono como este, de pinza, o ideal sería que fora inalámbrico, con petaca, e vedes que queda perfectamente colocado para amplificar este instrumento e teño toda esa liberdade de movimentos a hora de tocar. Así que nada, quería presentarvos tamén esta alternativa, o mesmo que antes, se estades interesados, podedes poñervos en contacto comigo para adquirir este tipo de soporte para micrófonos de pinza, e incluso si tedes sodes tocadores de algún outro instrumento e buscades unha solución, se me decides, eu podo facer este soporte para o vosso instrumento. Teño algúns para pandeiro, para acordeón, que xa vos mostrarei, que son, pois, para min, son unha solución estupenda para pôr estes micrófonos de pinza de condensador. Así que, sen máis, despídome, moitas grazas, intentarei, como antes, pôr un enlace de compra nun primeiro comentario, se non, pois eso, podedes poñervos en contacto comigo. Nada, tocade moito, graciñas.